Velaro é unha cooperativa que aparece no ano 2012, pero ven da man de Ovica, que é a Asociación de Criadores de Ovino e Caprino de Galicia. Ca idea principal de comercializar os produtos e de facer compras tamén de materiais en conxunto. E tamén poñer en valor o tipo de produto que se fai aquí en Galicia, porque estamos falando dun cordeiro eso que está criado en réxime extensivo, donde as nais e moitas veces os cordeiros tamén salen a pasto, que están criados e maman das nais ata todo o que poden, e iso é un produto moi diferente do que poida vir de fora, por exemplo, non? Hai moi poucas granxas profesionais que teñan un volumen suficiente como para poder manter unha produción continuada durante o ano, e isto a hora de comercializar pois tamén complica bastante. E despois os problemas que tamén existen teñen que ver, bueno, pois coa regulación do mercado, porque en Galicia non existe nin unha mesa de precios da carne en xeral, nin moito menos do sector ovino e cabrún, nin hai quen estableza uns precios de venta, entonces é todo un pouco la guerra. Está entrando produto de fora, é dicir, a produción que hai a nivel de Galicia non chega para abastecer a demanda. A cuestión é eso, organizar a produción e dirixila cara aos clientes potenciais. E sobre todo facelo dunha maneira cunha xestión na que reduzcas os custes de produción o máximo posible. E en Galicia para eso tamén ten os recursos necesarios, porque hai moitas zonas de pasto que se poden aproveitar, e bueno, habería maneiras de facelo. Inicialmente a nosa idea é dirixirnos ao pequeno comercio, carnicería, restauración, incluso restauración colectiva. Por qué? Porque realmente nós o que queremos é poñer en valor o produto diferente que temos do resto de lugares, e despois tamén porque o volumen de produción ten que ir adaptándose á oferta á demanda e viceversa. O volumen de produción que temos ahora mismo probablemente non chegaría para cubrir as expectativas dunha gran superficie, nin tampouco nunha gran superficie iban a poder poñer en valor as características diferentes do cordeiro e do cabrito galego. Nós necesitábamos realmente alguén que nos centrara un pouco no traballo de facer ese plan de viabilidade. Necesitamos saber se esta cooperativa pode funcionar cos medios que temos ou que ferramentas necesitaríamos para poñela en marcha. Juana de Vega, a Fundación, xa a coñecemos, bueno, dende hai moitos anos porque están moi vinculadas así ao sector agroalimentario galego. Cando vimos o programa de asesoramento, pois foi a maneira de decir, de ter ese apoio, non? De ter esa guía un pouco para que nos foran dirixindo. Nos creo que levamos casi desde o principio de Velaro. Ter unha garantía de comercialización e un precio estable e decente todo ano sería moi interesante. Eu creo que calquer gandeiro que lle preguntes vai che dicir o mismo. Boto máis tempo peleándome con papeles e chamando á malla por motivos de cousas que van aparecendo para poder informarte e intentar facelo ben que axudándolles na granxa. É un dos graves problemas. Ao fin e ao cabo, en vez de ser ganadero, eres un administrativo, pero un administrativo que xa tens que estar a un nivel alto. Por iso tamén contamos ca axuda da malla, por senón sería imposible.